A Deputación de Ourense, a través de OINORDE, fixo entrega dos diplomas e placas de compromiso de calidade turística ás 25 empresas e entidades da provincia logo do Comité Nacional do Sistema Integral de Calidade do Turismo en Destinos, que concedeu esta distinción. Pero isto non remata hoxe aquí. Precisamente, a entrega da distinción é o proceso, iniciamos o proceso que os que xa, pois, tedes ese compromiso de calidade turística, temos que seguir recibindo formación, temos que seguir pasando todos os anos de ciclo. É dicir, a calidade é un modelo de xestión e un compromiso coa mellora continua. Unha mellora que, de paso, vai a ser o que nos vai a axudar a que o noso destino sexa recoñecido como debe ser. Temos a sorte de que temos moito por facer, pero que podemos facelo moi ben. E estamos seguros que co voso compromiso será moi fácil facelo, moi doado, e para iso, pois, a ver, que tedes ao equipo do INORDE, co noso presidente, co compromiso tamén que adquiriu, ademais, o presidente do goberno provincial cando presentamos esa estrategia de turismo, que é un sector que estivo liderando todo este tempo, e agradecervos que hoxe estedes aquí. Bueno, pois supón un auténtico orgullo, supón un recoñecemento ao traballo de familias e sagas de pulpeiros, tanto no caso da Casa Gazpara como da Fuchela, e, dende logo, supón marcar unha liña na que temos que seguir traballando. Dentro deste plan de sostenibilidade, o Carballiño recibiu 1 millón de euros solo para o Concello, e tamén estamos participando xunto co INORDE, onde estuvemos antes de onte no Bañiño de Arcos, para facer ali unha área lúdico-recreativa, acompañando xa aquel entorno maravilloso. Entonces, bueno, unha alegría, unha satisfacción e un impulso para incrementar as ganas de seguir traballando polo Carballiño. Os servizos son aloxamentos, centros de interpretación, balnearios, hotéis, club náuticos, adegas, museos, salas de exposición ou servizos de benestar, que están no ámbito de dito plan que inclúe os 15 concellos rurais termais da provincia. Da nosa contorna foron recoñecidos o Club Náutico de Castrelo de Miño, Casa Idalia, Cuñas Davia e Wellness Experience en Cenlle, Gastrobar O Birrán en Ribadavia, Licores Os Maios en Leiro, así como os balnearios de Caldaria en Lobios e Arnoia. E tamén a tradición pulpeira estivo premiada representada por Casa Gazpara e Fuchela, ambos do Carballiño. Bueno, para nos é unha honra formar parte de esta iniciativa que por parte das administracións en prol da búsqueda da calidade turística, e, bueno, o noso compromiso desde un principio, desde que comenzamos esta andadura, sempre vai a ir de ese lado, ¿no? de buscar a mellor acollida o turista que ven a Carballiño, que ven a comer o pulpo, que é un dos nosos platos principais, e, bueno, moi contentos de recibir o distintivo. Pois para nós o que supón é unha gran alegría que nos recoñezan todos estes anos traballando e intentando mellorar cada día por conseguir unha calidad que sea distintiva do noso municipio.